Cumprimento da normativa vixente en relación ca obligación que teñen os propietarios dos edificios de telos en debidas condicións de salubridade, higiene e seguridade. E isto, se non o fan os donos, o Concello é quen ten as competencias para obligalos a facelo. E se non o fan, facelo o propio Concello, despois pasarlle as costas desa situación. Esos temas, a xusticia non se fixa en eles, porque claro, as persoas que se foron dali, da maneira que se foron, que durante moito tempo viviron situacións moi difíciles, porque a experiencia de haber salido como saliron dese edificio moi traumática, e a verdade que non sabemos por que a xusticia non se fixa en outras cousas que sería máis de xusticia social, e sin embargo en este tema se vai a xulgar a persoas que primeiro non ocupan ou non ocuparon un edificio que estaba en uso, sino ocuparon un edificio que estaba en ruínas, que moitos donos deixan abandonar os edificios para despois poñelos en situación de ruína e poder acadar antes as licencias de obra. Nós hoxe o que quixemos era, xa que aquí no edificio dos xulgados hai este xuizo que queremos recordar a estas persoas que finaron en aquelas condicións tan lamentables, non? Onde incluso o pai desos nenos ou o marido da muller que morreu ali queimada tamén está aquí, ten que vir ao xulgado. O sea, cando estamos a esos niveles de falta de comprensión e de que as institucións non dan arranxado o tema de que todas as persoas teñan dereito a unha vivenda que sea permanente e confortable, e as cousas que están pasando en esta situación non solamente que se queima un edificio, que se queima unha familia, acaban morrendo, sino que a cantidad de problemas de todo tipo que se están generando esas familias que normalmente viven cos seus fillos en habitacións. Aquí na ciudad se calcula que pode haber alrededor de 200 familias que vive unha nai mellor con 2 fillos ou 3. E claro, eso é inhumano, porque os nenos, os adolescentes e os jóvenes necesitan espacios para a súa intimidade, para leer, para estudiar, para xogar, e esas nais, a verdad, que sufren o que non están nos escritos. Vale, moitas grazas. El dicía, se desaloxas a min, desaloxas o neno tamén, non? Vamos, un rapaz. Sí, porque tanto se fala dos dereitos dos menores a ter unha vida segura, a ser protegidos tanto por a súa familia de origen como as propias institucións, pois hai un problema de vivendas sociales que non as hai aquí en Vigo, porque nin a Xunta de Galicia nin o Concello de Vigo se poñen de acordo en ter ese parque de vivendas para que o día que unha nai ou unha familia teña que deixar de pagar porque non ten recursos, non son morosos, como muchas veces se lles pon etiquetas, morosos, ocupas, drogaditos, yonkis, etcétera, etcétera. E non ten nada que ver con eso, inda que pode haber persoas que están en esa situación como hai en todas as capas sociales. Pero o que é increíble é que sabendo que unha nai que vai a tanto a Xunta de Galicia como o Concello de Vigo plantexando que ten que deixar de pagar o aluguer porque non ten cartos, porque as risgas, as PNCs, hai toda unha serie de axudas que non chegan nin para pagar o aluguer do piso, e, por lo tanto, esas persoas aquí e agora o Concello asume que tiñan que ter uns pisos para que entren aos 3, 4 días, aos 5, que entren en esa vivenda. Eso non se está facendo, xa dixen antes, non? Que parece mentira un Concello como este, que ten unha capacidade de xestión altísima, con unha inversión multimillonaria e moitas obras frívolas ou innecesarias ou non urxentes, se está deixando que esa nai desesperada, digo esa nai porque a nós o 95% das persoas que se chegan a nós son mulleres, por lo tanto, eso que sempre se dice de que as mulleres
que a pobreza ten cara de muller, non? Pois é unha realidade. Unha valoración de por que se chega a este suizo. Bueno, porque despois de aquel dramático incendio de Alfonso X, onde morreron unha nai e 3 fillos, e hoxe hai un suizo contra as persoas que residían en ese edificio, pois nos parecía importante señalar ou visibilizar que ali morreron 4 persoas, que o pai ou o marido quedou tamén durante moito tempo en coma e que unha nena de 8 anos tamén estuvo moi grave e que quedou con secuelas. E estas persoas parece que non se lle ten en conta, que non se investiga que pudo haber pasado ali ou por que os donos dese edificio o tiñan tan abandonado ou por que as institucións públicas que despois decían que coñecían a situación desas familias nos servicios sociales, por que non interviron, non para castigalos, no sentido ese cando lle dicen, non, es que si non encuentras un sitio donde vivir, los niños te los tenemos que tutelar. Y por eso muchas madres no van a los servicios sociales porque tienen miedo que se le empiece la gestión para retirarle los niños porque están en una situación de pobreza severa. Como valoras o feito de que persoas sen fogar cheguen diante da xustiza por vivir como vivían? Bueno, pois dá un poquinho de pena que hemos consolidado unha sociedade donde algunhas persoas se lle mira con lupa todo o que fan e hai outras persoas que pola súa capacidade económica, por súa estatus social, poden incumplir unha serie de normas, como foi en este caso, é dicir, un edificio que está en esa situación tiña que haber sido tapiado polo propio Concello se o dono non quería, pero primeiro presionan a veciñanza que está ali para que se lles vaya, para poder alquilar as vivendas a máis precio ou para restaurarlos ou botalos abaixo e volver a edificar. E iso é un auténtico delito. Hai unha normativa municipal que fala claramente de que os propietarios teñen que ter os edificios en situación de salubridade, higiene e seguridade. E se non o fan, o Concello ten a obriga de obrigarlles a facer ou incluso chegar a facer as obras ao propio Concello. En que situación están esas persoas que estaban ali? Bueno, sí, nosotros o cartelino que temos hoxe aquí, o que poñemos é que de aquelas, aos poucos días, houve unha xuntanza entre técnicos da Xunta de Galicia, do Concello de Vigo e tamén políticos, e declararon solemnemente que iban a iniciar unha xestión conxunta para estas persoas que estaban nese edificio darlles unha vivenda. E traemos hoxe aquí o cartel que xa usamos en algunha outra ocasión, onde denunciamos como non teñen vergonza ninguna en anunciar cousas que non teñen intención de desenvolvelas, simplemente é porque en ese momento de tanto dolor e de tanta incomprensión por parte da ciudadanía fan anuncios, fan propaganda, pero non coa intención de desenvolver esos proxectos. Sueñan las pulgas con comprarse un perro y sueñan los nadies con salir de pobres. Que algún mágico día llueva de pronto la buena suerte, que llueva a cántaros la buena suerte, pero la buena suerte no llueve ayer, ni hoy, ni mañana, ni nunca, ni en lloviznita cae del cielo la buena suerte, por mucho que los nadies la llamen, y aunque les pique la mano izquierda, o se levanten con el pie derecho, o empiecen el año cambiando de escoba. Los nadies, los hijos de nadie, los dueños de nada, los nadies, los ningunos, los ninguneados, corriendo la liebre, muriendo la vida, jodidos, rejodidos, que no son, aunque sean, que no hablan idiomas, sino dialectos, que no profesan religiones, sino supersticiones, que no hacen arte, sino artesanía, que no practican cultura, sino folclore, que no son seres humanos, sino recursos humanos, que no tienen cara,
sino brazos, que no tienen nombre, sino número, que no figuran en la historia universal, sino en la crónica roja de la prensa local. Los nadies, que cuestan menos que la bala que los mata.